Os pequenos da Escola de Educación Infantil Fina Casal de Rei, en Monteporreiro, volveron ao medievo festexando o seu entroido de Feira Franca, unha festa onde nos puidemos atopar estilos para todos os gustos. Yo voy disfrazado de caballero azul, de pobre, de campesino, de princesa medieval, de rico, de princesa, de caballero, de mesonera, de princesa medieval, de campesino, dama medieval, de caballero. A ver, de campesino, hombre, que yo veo de campesino. Iso sí, damos fe de que todo o alumnado se involucrou con este entroido, porque non había ningún que non fose vestido para a ocasión. Durante unhas horas, esta Escola Infantil Fina Casal de Rei en Monteporreiro volveu ao medievo para celebrar o seu entroido centrado nesta ocasión na Feira Franca. Este entroido tan especial ten unha explicación lóxica e que dende este centro están inmersos no proxecto Coñece Pontevedra. E, bueno, neste trimestre tocanos as festas de Pontevedra e a gastronomía. Entón, atopamos moi axeitado escenificar a Feira Franca neste día. Un día no que desfrutaron moito a estes nenos de entre 3 e 5 anos, o que máis lle gusta do entroido é bailar, disfrazarse e incluso estar coa familia. Desfilar, bailar y cantar. É o máis divertido de todo, verdad? Sí, y también jugar. Hombre, de iso non nos podemos olvidar nunca, verdad que no, Brian? No. Porque hay muchas carrozas y todo eso. A mí me gustan los carnavales, ir a las fiestas, bailar, disfrazarme. E o que máis che gusta do carnaval? Y a música. Bailar. Bailar é o máis divertido? Sí. Sí. Entre as comidas preferidas desta época do ano están as filloas e o cocido. E como non, a pasta tamén está presente porque este prato pega para todas as celebracións. As filloas. Tengo 5 años, me gusta comer todo lo que me dan mis padres. Los espaguetis, el cocido, el pollo. Un día especial o que viviron estes pequenos da Escola de Educación Infantil Fina Casal de Rei, uns nenos que continuarán coñecendo polo miúdo a historia e vivencias da boa vila.